A gloria, moito tempo traballando, tanto a nivel individual como a nivel colectivo, rapaces e o propio club. Agora, claro, para nós isto é indescriptible. Sí, sobre todo a nivel mental é moi duro, levamos todo o ano levando golpes, a segunda volta foi espectacular, pero Lugo B tamén fixe un temporadón, levounos hasta o final, tentámoslo ata o final, tócanos o equipo máis en forma da fase regular o Fabril, logo tócanos un equipazo como Barco e vamos a xogar contra un campeón de outra rexión aquí a Madrid, cun calor, con campo de herba artificial e os rapaces que deron outra vez unha mostra de madurez, de saber facer, de experiencia espectacular. Pois a xente que estuvo ao meu lado cando igual non adestraba, que agora é moi fácil escribir, chamar, tal, pero cando un estás en equipo, pois é cando acorda desa xente que apostou por el e ademais da que estuvo a seu lado neses momentos. Sí, ao final, ao largo do día houve moitos nervios, porque ao final tes aí ese formigueo de que te estás jogando a temporada. Ao final, sí, a chegar aquí foi moi bonito, pero ao final aquí vais a acordar de quen ascendeu ou que non. Moi contentos por logralo. Ao final, un xogador ataque gustalle facer goles ou axudar o equipo a facer goles, e hoxe tuve a sorte de poder facelos. Sí, ao final, para a xente que está máis cercana a min, miña familia, meus pais, miña irmán, miña novia e máis algún familiar, algún tío, algún primo, así.